acudido al mismo Damián. Muy buenas, Damián, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Oye, empieza a ir esto como esperabais todos, porque se ve al equipo cada vez más conjuntado, con más registros, con menos apuros a la hora de conceder al rival situaciones de gol, también con pegada, como el otro día demostrasteis contra la Londras. Va cogiendo un poquito velocidad de crucero y subiendo cada jornada que pasa un poquito más si cabe el ritmo este Compos líder. Sí, quizáis nestes últimos dous partidos veuse unha melloría. Sí que é verdad que o último na casa levamos un pequeno susto, pero creo que sí, que pouco a pouco imos acercándonos ao equipo que queremos ser. Queda moito marxe de mellora, pero creo que imos polo camiño correcto. Sirveu un poquinho ese susto contra o Lugo B, pois para decir, cuidado, que ainda que pareza doado, pode complicar todo, así que se vais un poquinho a intensidade, o ritmo, a atención. Sí, creo que sí. Sí que é certo que todos ben sabemos que nesta categoría calquer rival méteche nun apuro e non podes conceder nada, por moita ventaxa que leve. Xa se veu nese partido 3-0 e ao final acabas pedindo a hora. Creo que sí que pudo servir, pero bueno, levamos un partido de Endesa que sí que mostramos máis seguridade, pero ahora hai que seguir facendo o mesmo. Vos tamén vos vades dando conta de que, bueno, pois tanto Secho como vos, apretándovos uns aos outros nos adestramentos e tamén mantendo un ritmo alto nos partidos a hora de competir, que estades todos activados, que pode entrar un sair outro e que o equipo non vai ao nivel, iso tamén vaise notando conforme van pasando as semanas. Sí, creo que ademais nesta categoría eso ten que marcar a diferencia. Temos unha plantilla moi amplia dun nivel altísimo e adestrando eso notase moito, axudámonos entre todos. O nivel tan alto de adestramento faiche mellorar moito máis, entón creo que sí que eso é importantísimo. Ademais, bueno, ainda van unhas poucas jornadas, e se supón que ainda vades ir a máis. Sí, a idea é esa, como dixen antes, creo que temos moito marxe de mellora, e a idea é que a medida que vayan pasando as semanas encontrarnos mellor, coñecernos máis, porque aínda, bueno, sí que levamos tempo, pero hai que seguir afianzando cousas, e creo que sí, que a idea é que vaya máis, e creo que podemos dar máis. Como se afronta un partido no que ven un colista, bueno, está penúltimo, Barbadás, un equipo que, bueno, pois a priori vos sodes os claros favoritos, para non baixar a atención, a intensidade, sair como se viñera, pois eso, como veo antes o Polvorín, non? Que estaba cuarto cando chegou aquí, encarar o partido como se fora un rival do máis exigente da categoría. Creo que co obxectivo ambicioso que temos, que ten que ser unha motivación cada partido, e máis poder xogar na casa en San Lázaro que a nosa xente é un privilexio. Entón creo que é obligatorio estar motivados. Nesta categoría, como dixen antes, meteche nun apuro calquer equipo, non podemos relaxarnos, como digo, é obligatorio estar motivados. Sempre se fala, máis no vosso caso, esta tempada de, bueno, estar pendentes de facer ben o que un quere facer ben, non? Pero sempre hai matices que bueno, que co rival que toque hai que ter en conta. Non sei por iso hecho que vos dixo xa do Barbadás, co que hai que ter mellor un poquinho de cuidado. Logo, lóxicamente, tentar, pois, como os venga pasando moitas veces, se pode ser marcar pronto, que sempre fai que o rival xa teña que o mellor mudar o plantexamento de saída. Sí, é importante sair aos partidos como vimos saindo hasta o momento, que estamos facendo gol na maioría moi pronto. Eso é un plus moi importante. Pero, bueno, sí que con matices do rival, pero centrándonos principalmente en nós, en crecer, en chegar ao equipo que queremos ser.